Ben, imos continuar agora falando dos procedementos de concesión de axudas e antes de nada quero pedir disculpas novamente en nome do meu compañero José Benedito. Faleceu un familiar directo no día de onte e, pediume que asumise eu esta parte. Eu non facer seguramente de forma diferente a como faría el, que eu faría desde o punto de vista xurisdiccional. Eu facer desde o punto de vista do asesoramento xurídico das dificultades que eu vexo no cada un dos procedementos e das peculiaridades que nos pedimos ao sector cultural e porque as pedimos, non? Porque, como vedes, en cada figura xurídica, moitas delas, todas as figuras xurídicas que vimos antes foron xurdindo, en algúns ocasións, coa finalidade de escaparse da aplicación do réxime subvencional ou a inversa, pero tamén moitas delas para cubrir necesidades do sector cultural. Estáse facendo en moitísimas ocasións auténtica enxenería xurídica para poder cumplir desde o punto de vista público cos fins culturais. Ben, en os procedementos de concesión de axudas, se os enmarcamos no ámbito cultural, presentan tamén varias peculiaridades. Iso é do que imos a falar nos próximos minutos. Ben, os procedementos de concesión de axudas que se recollen na Lei de Subvencións, e aquí vou partir do que falaba Benedito, son basicamente os que describe o artigo 19 da Lei Galega e 22 da Lei Estatal. Son dous procedementos. Parece que na Lei Galega hai tres procedementos, porque se fala de procedimento en régimen de concurrencia competitiva, de procedementos en relación entre as solicitudes e de procedimento de concesión directa de axudas, pero o certo é que, se isto fose así, novamente teríamos un problema na nosa normativa, quebrantaría a normativa básica estatal do artigo 22. Entón, nos entendemos que o procedimento sen relación entre as solicitudes é unha modalidade do procedimento en régimen de concurrencia competitiva. E dentro do procedimento de concesión directa de axudas temos distintos tipos de axudas que imos analizar hoxe. As axudas directas, é dicir, aquelas nas que existe unha dificultade para promover a concorrenza, as subvencións previstas nunha norma con rango de lei e as subvencións nominativas, que para mí son un subtipo das previstas nunha norma con rango de lei, porque a Lei de Orzamentos, que é onde figuran as subvencións nominativas, é unha lei. Ben, o procedimento en régimen de concurrencia competitiva non nos vimos explicar, é dicir, non vou repetirvos a lei, porque xa sabedes ou podedes ler, pero vamos a analizar varias cousas que é importante que teña en conta o sector cultural. Primeiro, o procedimento de concesión de axudas é un procedimento de oficio. Porque hai a idea, non sei por que estendida no ámbito cultural, de que a subvención é a instancia de parte. Non. O procedimento de concesión de axudas é un procedimento de oficio, que se inicia cun acto administrativo de oficio que é a convocatoria pública. Pode vir todo o sector cultural a pedir axudas, que esos son, peticións. Pero o procedimento iníciase cun acto administrativo de oficio, que é, neste caso, a convocatoria pública. Por lo tanto, é un procedimento de oficio. O acto administrativo, a convocatoria pública, a súa natureza xurídica é de acto administrativo, pero ao lado da convocatoria pública apróbanse as bases de subvencións. Sobre a natureza xurídica das bases de subvencións, temos que decir que, polo que a Galicia se refire, a natureza xurídica das bases de subvencións están a medio camiño entre un acto administrativo de carácter xeral e unha norma xurídica. Por que? É un acto administrativo parecido a un acto administrativo xeral porque produce efectos, desde logo, moi amplios a terceiros, pero é unha norma xurídica porque innovan o ordenamento xurídico. Ou deberían innovar o ordenamento xurídico. Por que? Porque o normal e o correcto sería que cada ano se publicase exclusivamente unha convocatoria e que as bases se aprobasen unha única vez, referíndose logo cada ano nesa convocatoria pública as bases publicadas no diario oficial respectivo. Isto é algo que non se fai na práctica. Estamos vendo ano tras ano como se aproban bases que non difiren moito das anteriores e está complicando a tramitación dos expedientes, cando sería tan sinxelo como sacar unha convocatoria pública con referencia a unhas bases xa publicadas nun diario oficial. Cal é a natureza xurídica das bases para a normativa estatal ou desde o punto de vista estatal? O Tribunal Supremo dalles naturaleza normativa, pero por unha razón. As ordes de axudas no Estado tramítanse case como unha disposición administrativa de carácter xeral. Na nosa comunidade autónoma isto non acontece, porque senón teríamos que tramitalas de acordo coa LOFASGA. E nós non aplicamos o artigo 40 e seguinte da LOFASGA. Por iso non podemos decir que as bases de subvención sexan normas xurídicas. Teñen unha naturaleza híbrida entre un acto administrativo de carácter xeral e unha norma xurídica.
vale? Pero son, en todo caso, a norma que rexe o procedimento de concesión das axudas. Vale, o procedimento de réxime de concorrencia competitiva caracterízase porque ten varias fases. Vale? Unha fase de inicio, que sería, pois, obviamente, coa convocatoria pública, pero tamén coas solicitudes, unha fase de tramitación ou instrucción, donde atoparíamos unha valoración que pode facer un órgano instructor ou pode encargarse esa valoración a un terceiro e a resolución do procedimento. Desto hai varias cousas que quero resaltar. O máis importante é que un órgano valorativo non pode resolver. Porque isto é algo que atopamos tamén moi habitualmente, que se diga que as comisións de valoración formulan as propostas de resolución. Non. As comisións de valoración poden facer un informe coas valoracións, pero a proposta de resolución tena que facer o instructor do expediente. Levala, neste caso, ao órgano encargado de resolver. Seguídesme? É dicir, un órgano de valoración é un órgano colexiado, que funcionará probablemente como un órgano colexiado da LOFASGA, pero que non ten unha facultade resolutoria. Digamos que casi a súa función é casi que a de asesora, vale? Do que sería, pois, a entidade que tramita e que instruye o procedimento de subvencións. Na fase de inicio son moi importantes as solicitudes para a presentación das axudas. E sobre as solicitudes hai varias cousas que recalcar, que estamos, pois, efectivamente, atopando habitualmente. En primeiro lugar, o prazo para a presentación das solicitudes. A Lei de Subvencións de Galicia establece un prazo de presentación de solicitudes que é de un mes. Verdade? E ese plazo non se pode reducir ni siquiera nun procedimento de urxencia. Porque, de acordo coa Lei 39, non se pode reducir o prazo de presentación de solicitudes ni siquiera no procedimento de urxencia. Entonces, o plazo é de un mes. Como se computan os plazos cando son dun mes para presentar as solicitudes? Porque é algo que tamén vemos que se sigue facendo reiteradamente mal. Imaginemos que se di, vamos a tratar de establecer unha regla que non esquezamos nunca. Isto trato de explicarlo sempre así. Imaginemos que hoxe pois, sacamos unha convocatoria de axudas, vale? E o plazo para a presentación de solicitudes é o plazo dun mes desde o día seguinte á publicación da convocatoria. A convocatoria saliu publicada hoxe, día 20. O plazo é de un mes a partir de mañá, día 21. Cando remata o plazo? Que día? El 20. Vemos habitualmente que sempre que se tenta pensar que é o día 21. Quedadevos sempre coa regla de que nun mismo mes non pode haber 2 días que estén numerados iguais. Por lo tanto, se o plazo empeza día 21, vai rematar o día 20 do mes seguinte. De acordo? E se admitimos a alguén que o presente a día 21 do mes seguinte, estaríamos admitindo a alguén que estaba fora de plazo e afectando a concorrencia competitiva. Bueno, pero non é de fecha a fecha, excluyendo el último del cómputo. Repito, a regla para que non se nos esqueza e podamos computar ben é que nun mesmo mes non vai haber nunca 2 días 20, 2 días 21, 2 días 15, 2 días 14, somente hai un día 15, un día 14, un día 20, un día 21. Por lo tanto, se o plazo empeza un día 21 e o plazo dun mes remata ás 12 da noite do día 20. De acordo? E non podemos admitir a ninguén que o presente día 21 porque estaríamos admitindo fora de plazo e afectaremos a concorrencia competitiva. Outra cuestión que está dando problemas é a presentación electrónica de solicitudes. A ver, hai obrigación, de acordo co artigo 14 da Lei 39/2015, de presentar electrónicamente as solicitudes para as persoas xurídicas, os entes carentes de personalidade, os representantes legais de calquera destes, profesionais liberais que para exercer teñan que estar colexiados. Esos son os que obrigatoriamente teñen que facer a presentación electrónica de solicitudes. Que acontece? Que se establece a posibilidade no último parágrafo do artigo 14 da Lei 39 de que para determinadas persoas físicas que se presuma que teñen os coñecementos técnicas, capacidade técnica e os coñecementos e a capacidade económica suficientes, se lles pode exixir a presentación electrónica de solicitudes. Isto que decía o último apartado do artigo 14 para nos constituía un problema. Por qué? Primeiro, porque está establecido e se di que regulamentariamente se pode establecer.
Claro, isto exixía que se establecese nunha orde de subvencións que decimos, acabo de decir, que na nosa normativa sí poden ter naturaleza regulamentaria, porque sí que teñen un acto ou son actos administrativos de carácter xeral ou norma xurídica de carácter xeral, a medio camiño. Entón, por aí podíamos defender que se establecese na propia norma, pero hai que xustificalo. Un paso máis alá foi a Lei de Administración Digital de Galicia, que xa permite no artigo 10 que lle podemos exixir a dous colectivos, os autónomos e os universitarios, pero que os sexan subvencións que solicitan por razón da profesión que exercitan. E, ademais, di algo moi importante a lei. Ten que xustificarse necesariamente a través da inclusión dunha memoria por que se presume que teñen os coñecementos económicos e técnicos suficientes, a capacidade económica e os coñecementos técnicos suficientes para ello. Isto é unha presunción iuris tantum. Quere decir que se hai alguén que demostra ou amosa que, pese a esa presunción, non dispón de seus coñecementos, íbamos a ter que admitilos. Por iso sigue constituindo un problema. Vale? Hai unha novidade importante, que podes apuntala, e é que hasta o de agora as persoas físicas tiñamos a posibilidade de decidir se nos relacionábamos electrónicamente coa administración pública ou non, salvo cando se nos impuñese especificamente esa obligación por ese último apartado. E ao longo do procedimento podíamos cambiar de opinión, é dicir, eu podía decirlle agora a Xunta de Galicia, pois sí, me relaciono electrónicamente contigo, e mañá cambiar de opinión, non quero que se me notifique personalmente e en mi domicilio non electrónicamente, vale, que se me notifique en papel. Co regulamento de 30 de marzo deste ano, polo que se aprobou o funcionamento electrónico do sector público, introduces unha modificación nese artigo 14. E agora pódese seguir cambiando de opinión, pero ese cambio de opinión non vai a producir efecto hasta que non transcurran 5 días desde a notificación á Administración Pública respectiva. Polo tanto, as notificacións feitas nese período de 5 días, vale, pois todavía van a ser válidas. Isto vai traer todavía moitos máis problemas e máis colas respecto á presentación deste tipo de solicitudes. Pero que saibades que é unha novidade que se recolleu nese regulamento que regula o funcionamento electrónico do sector público, de 30 de marzo deste ano. Ben, outra das cuestións que vemos habitualmente é algunhas exencións. Sei que hai informes da Axencia de Modernización Tecnolóxica de Galicia que así o recollen. Vemos que existen algunhas excepcións que se establecen para determinadas entidades que, en principio, e por lei 39, terían obligación de relacionarse electrónicamente coas administracións públicas. Sin embargo, non se lles impón esa obriga. Estamos a falar, por exemplo, de entidades, no meu caso, plantexouse en algún suposto, por exemplo, de asociacións de Camiños de Santiago, amigas do Camiño de Santiago, que están en Sudamérica. Entón, o que decían é, mire, es que, claro, non tienen DNI, non se poden de alta en la sede, non se poden relacionar electrónicamente coa administración pública, entonces yo considero que poden estar exentas. E a TEGA fai un informe no que di que podemos pedirlle que os presenten presencialmente. Bueno, o certo é que isto non é correcto. Bueno, pode ser correcto, pero non é de todo correcto. Por qué? Porque a propia Lei 39 recolle outros mecanismos para que aquelas persoas que non poidan relacionarse electrónicamente coa administración pública por algún destes inconvenientes, pois teñen outros mecanismos para poder asinar, para obter os seus certificados electrónicos. Vale? Porque relacionarse electrónicamente coa administración pública vai a requerir ter un certificado electrónico e ter unha firma electrónica. Eso é fundamental. O certificado electrónico é o mecanismo de identificación electrónica e a asinatura electrónica é o mecanismo para firmar electrónicamente. Entonces, os certificados electrónicos son agora a favor non de persoas xurídicas. Non existen os certificados electrónicos a favor de persoas xurídicas. A favor de quen existen? Do seu representante. Por lo tanto, se estas entidades teñen algún problema para a súa presentación, o que teñen que facer é designar un representante en España. Pero, ademais, hai outra posibilidade, é a habilitación de funcionarios públicos. A Lei 39 é o regulamento que regula o funcionamento electrónico do sector público, repito, de 30 de marzo deste ano, recolle a posibilidade de habilitación de funcionarios públicos para actuar en representación e realizar determinados actos por parte do administrado. Ten que facerse pública a relación dos funcionarios que están habilitados para isto e tense que facer constar por escrito esa habilitación e o que comprende esa habilitación. Pero serían mecanismos moito máis asestados á lei que facer unha exclusión ou unha diferenciación. De acordo? Entonces,
Tendo en conta que ese regulamento é de 30 de marzo deste ano, que acaba de entrar en vigor, debemos ir adaptándonos efectivamente ao funcionamento dese regulamento. Vale? Sobre todo porque en breves deberá en funcionamento tamén o Rexistro Electrónico de Apoderamentos. O que van a poder ter acceso, pois, efectivamente, os apoderamentos dos representantes, ¿no?, deste tipo de entidades. Entonces, ollo con este tema porque a presentación electrónica de solicitudes, repito, cando se exclúe a determinados suxeitos que reúnen as características establecidas pola lei para presentar electrónicamente, rompen certo modo a concurrenza. Otórgaselles ventaxes. E cando se lle impoñen a determinados suxeitos, van a ter unha presunción iuris tantum, decía antes. Por qué? Porque tamén afectan a concorrenza. Se ti presumes a capacidade económica de alguén e a súa capacidade técnica e non a ten, pois, efectivamente, estamos ante un problema, porque estás limitando a súa concorrenza. De acordo? E é unha presunción iuris tantum. Outra das cuestións que está sin resolver respecto da presentación electrónica é o tema da emenda das solicitudes. Vale, como sabedes, o artigo 68 dice que cando alguén ten que presentar electrónicamente presenta en papel, se lle vai a requerir para que presente electrónicamente, advertíndolle que o prazo da emenda será o plazo de presentación. Este artigo é un problema, e constitúe un problema. Por qué? Porque nos obliga a requerir, incluso cando sabemos que non ten tempo de subsanar. Porque o que acontece aquí é que en moitísimas ocasións presentan o último día de plazo. E nós, por lei, temos que facer ese requerimento, porque o di o artigo 68. Ben, estamos a espera de que se pronuncie o Tribunal Supremo. De momento pronunciouse respecto dos procedimentos iniciados á instancia de parte, que non é o caso das subvencións. Non sabemos o que dirá respecto dos procedimentos en réxime de concorrencia competitiva. De momento, para os procedimentos que son a instancia de parte, non nos deu a razón. Habría que admitir e había, polo tanto, que conceder un plazo de subsanación. É dicir, podría subsanar fora do que sería ese plazo. A nosa opinión é que nos procedimentos en réxime de concorrencia competitiva, se esta é a resolución, podría afectarse gravemente a concorrencia. Porque sería moi fácil vulnerar esa concurrencia. Pensemos, por exemplo, pois non sei, unha subvención a longametraxes. Eu presento o meu proxecto o último día. E o presento presencialmente. Sei, se a resolución do tribunal acaba sendo como nos outros procedementos, que me teñen que dar plazo necesariamente de subsanación, ao fin e ao cabo teño máis tempo para preparar a miña solicitude e o meu proxecto. Explícome. Por tanto, non queremos que a resolución vai a ser igual. Ahora, non nos gustou a primeira resolución, a que se frean os procedimentos que son a instancia de parte. Parécenos problemática. Entón, veremos a ver que é o que resolve nos procedimentos en régimen de concurrencia competitiva e procedimentos de oficio. Pero, poderías ponernos un exemplo de procedimento por iniciado a solicitude de parte para diferencialo da subvención? Un procedimento iniciado a instancia de parte. Pois está complicado. Pois non difícil. Iso como frontera, para o caso... As subvencións son de oficio. Non podían ser subvencionais. Un procedimento sancionador de oficio. Que máis procedimentos hai? Axudádeme porque non se me ven. Como? Un recurso. Por exemplo, de fundacións. Moi ben. A solicitude de inscripción, por exemplo, nun registro de fundacións. Non está toda a documentación. Eu pido cheques subsanes, porque ti a presentaches, pois, efectivamente, bueno, non sei se a presentación de solicitude de inscripción nun registro está como un dos procedimentos a tramitar electrónicamente, pero imaginemos que sí, e que teño a obriga de presentar a miña solicitude electrónicamente. Non presento toda a documentación que teño que presentar, vaiseme requerir que a emende, e, bueno, ou presento a documentación presencialmente, díseme que a teño que presentar electrónicamente. E dáseme o plazo que me queda, que é dun día. Iso sería o habitual. O Tribunal Supremo di que non. Vale, que teño que conceder plazo suficiente para que poida presentar eso electrónicamente. Non podo darlle, pois, efectivamente, decir que voy a considerar como data de subsanación a data de emenda. Non fago ese requerimento e que subsane. Ben, nun procedimento a instancia de parte, pois probablemente non existan terceiros perxudicados. Nun procedimento que se de oficio e máximo nos de concurrencia competitiva, o problema é que vai haber terceiros que están perxudicados. Entón, non creemos que a resolución vai a ser a mesma, pero tampouco esperábamos esa resolución nos procedimentos que son a instancia de parte. Entón, vamos a ver que é o que acontece con eses procedimentos, vale? En ese sentido, por lo que tú comentabas, y un poco basándonos en la experiencia, pues vemos que hay muchas solicitudes que efectivamente
ten el papel de la solicitud, pero detrás no hay nada, Va dando tiempo. ganando el tiempo suficiente como para armar el proyecto. Sí que es verdad que algunas entidades están empezando a meter que con la solicitud tiene que haber unos documentos mínimos para que esa solicitud pueda considerarse válida. ¿Eso sería realmente posible? A ver, esto es un debate que tenemos desde hace muchísimos años. Si una solicitud que solamente viene a la solicitud sin acompañar nada más, podemos pues inadmitirla directamente y considerar que no es subsanable o debemos subsanar. Por garantía, lo que estamos haciendo es pedir siempre que subsanen. Pero yo, desde mi punto de vista, una solicitud, la subsanación está prevista para una solicitud que sea incompleta, no para una solicitud que carezca de todo. Entonces, para mí me parece adecuado que, por ejemplo, pues en una orden de subvenciones se diga que las solicitudes van a ser qué es lo que va a ser susceptible de enmienda y lo que no va a ser susceptible de enmienda. Por lo tanto, no me parece que eso afecte en absoluto a la concurrencia. Me parece que lo afecta mucho más que admitamos a un fulano que nos presente sencillamente la solicitud sin nada más. Porque lo que hace es que gane tiempo respecto a todos los demás. ¿Qué ocurre? Que por labor garantista y debido a numerosas sentencias que cayeron, sobre todo inicialmente, por parte de lo que era el Tribunal Supremo, porque en eso también ha ido variando poco a poco, pues lo que hacíamos es que como medida garantista les permitíamos que presentasen, pues, que subsanasen. Pero claro, es que una cosa es subsanar y otra cosa es presentar la solicitud. Porque el que presenta solo y exclusivamente la instancia, eso no es una solicitud como tal. Entonces, a mí no me parece mal, no he visto, por lo menos en las muestras, que se esté haciendo esto, pero que se vaya a exigir un mínimo de documentación que debe acompañar a la solicitud para que ésta sea admisible y, por lo tanto, objeto de subsanación, no me parece mal. Bueno, ya veremos, a ver cómo va. Bien. Pasa moitas, non é unha cousa bastante habitual. Estamos na Fundación Carlos Casas de Buenaxuda, pero esquecimos incluir o que era a memoria de actividade, presentamos toda a documentación na nosa memoria de actividade. Nos dixo que, en este sentido, les indican en la orden de convocatoria de las ayudas que los datos y documentos relativos a los proyectos no aportados, total o parcialmente, no serán tenidos en cuenta dentro de su evaluación. Esa foi a resposta do Ministerio. Bueno, aí non vos inadmitiu. O que fixo foi non valoralo. Non entrou a valoración porque non estaba presentado. Pero non o inadmitiu. O que me estaba a falar María Antón era dunha inadmisión, se non se acompañan xa determinados documentos. Vale. Depende que documentos. Entonces, a mí non me parece mal, vale, non me parece mal que se determine xa a finitio que hai un mínimo de contenido que ten que ter esa solicitude, para que se xa admisible e, no seu caso, se xa susceptible de emenda. Porque é bastante habitual, cada vez menos, pero era bastante habitual que moita xente presentase só exclusivamente, por decirlo, a instancia, sen presentar nada máis, e que houvese que requerir a subsanación. Con eso o que fai é gañar tempo respecto do resto. Entonces, bueno, a mí non me parece mal esa cuestión. La concurrencia no competitiva es el pan nuestro de cada día. Sí. Las que no son de concurrencia competitiva, claro, espera, al último día, la última es así. Entonces, o sea, el primer día para mandar a recoger sitio, entre comillas. Bueno, pues eso lo podemos mirar y podemos ver a ver cómo podemos establecerlo. Unha cuestión que a mí me preocupa moitísimo é o tema da obxectivización dos criterios nas bases de subvencións. As bases de subvencións teñen que ter un contido concreto, que é o que establece o artigo 20 da Lei de Subvencións, entre eles criterios que sexan obxectivos. No ámbito cultural é moi difícil obxectivar. Sei que é moi difícil obxectivar, pero hai que obxectivar. En moitísimas ocasións temos sentado os asesores xurídicos cos técnicos do ámbito cultural e preguntarlle, por exemplo, lembrome dun suposto concreto, por que queredes subvencionar a adquisición destes libros en concreto? Pois porque nos gusta. Non. Que vos guste ou non vos guste non é un criterio obxectivo. Bueno, porque son libros de gran calidade, moi ben. E por que son de gran calidade literaria? Por que entendes que teñen calidade literaria? Obxectivame por qué? Porque tiveron algún premio, porque foron editados en diversos idiomas, porque teñen varias tiradas ou varias edicións. Se nos poñemos a elo, é fácil obxectivar. En outras ocasións sei que é moi complicado, sobre todo cando estamos a falar de proxectos que non coñecemos ou cuxas características non coñecemos.
Bueno, hai unha, tedes aí, que vos lo poño, sempre o poño ademais nos informes, Julián Cocot, que é unha abogada xeral da Unión Europea máis coñecida, moi famosa, sobre todo tamén en temas de contratación. Entonces, ela abogaba porque cada un dos Estados membros fixase xa uns criterios obxectivos para subvencionar no ámbito cultural. Algo que, por certo, recollen as normativas. Por exemplo, a nosa norma de subvencións establece a posibilidade de que esos criterios sexan establecidos polo Consello da Xunta de Galicia. Se non o fai, pois hai que facelo nas bases de subvencións. E se non se fai nas bases de subvencións, temos un problema. E o problema é que aqueles que se presentan a esa subvención non saben exactamente que é o que se vai a valorar. Porque se ti a mí me dis que vas a valorar a calidad do proxecto e non sei o que me vas a valorar. Entonces, nese caso é fundamental, e aínda que se afecta ao principio de publicidade, non necesariamente o de concurrencia, pero sí o de publicidade, é fundamental que os órganos encargados da valoración primeiro teñan unha primeira xuntanza na que determinen como van a valorar, de que xeito van a valorar e como se van a repartir os puntos. E a partir de aí, que se motive escrupulosamente a concesión das axudas de xeito comparativo entre todos os proxectos presentados. Sempre que podamos obxectivizar, é dicir, por exemplo, no caso que vos poñía de exemplo dos libros da calidade literaria, pois o mellor podemos obxectivizar todos esos criterios. Pero, por exemplo, nuns proxectos que poden ser moi variados, como poden ser proxectos cinematográficos, onde non sabes como poden ser, nin que criterios o mellor podes establecer a priori para valorar a calidade do proxecto, bueno, pois hai que deixar xa as pautas marcadas de como vai actuar o órgano de valoración. Debería ter unha primeira reunión na que determinase que vai a valorar, que vai a puntuar, que é o que vai a ter en conta. Unha vez presentados os proxectos. E a partir de aí, facer esa valoración de xeito comparativo. E repito, non é o correcto. Digamos que estamos a flexibilizar o réximen das subvencións nese punto. Non é o correcto, nin é tampouco o que di a Unión Europea. Pero, polo menos, non afectamos o principio de concurrencia. Si o de publicidade, porque eu non sei o que se me vai a valorar concretamente. Se eu soubese de antemán o que se me vai a valorar, o mellor facía unha proposta distinta. Explícome. Por lo tanto, ollo que estamos afectando o principio de publicidade. Pero sabemos que é moi difícil e a propia Unión Europea pois é consciente de eso e o ten analizado. Outro problema que temos, o problema da territorialización. Bueno, neste tema traballamos moito e hai que dicilo. O problema da territorialización dos custos, que é algo que vemos habitualmente nas ordes de axudas e de subvencións. Habitualmente vemos que se poñen como requisitos os beneficios das axudas pois que teñan o seu domicilio social, que teñan a súa residencia pois en España. Antes poñíase. Isto é inadmisible porque constitúe un atentado á libre circulación de servizos e a competencia dentro da Unión Europea. É contrario aos tratados da Unión Europea, pero, ademais, é contrario a unha normativa estatal que é a Lei de Garantía da Unidade de Mercado. Esa Lei de Garantía da Unidade de Mercado, en dos artigos, o artigo 17 e o artigo 18, proíbe que en calquera medida de fomento e tamén en medida de contratación establezcamos criterios de territorialidade, como o domicilio, a residencia, incluso o desenvolvemento maioritario da actividade. Proíbe a territorialización do custo. Pero que acontece nesa mesma norma? Pois a mesma norma establece a posibilidade de que exista unha razón imperiosa de interese xeral que permita establecer a territorialidade dos gastos. Cando se dan esa razón imperiosa de interese xeral? Cando se dan algúns dos supostos previstos na chamada Lei Paraugas, na Lei 17/2009 de 23 de novembro, pola que se traspuxo ao ordenamento xurídico español a Directiva de Servizos. Esa lei permite, por exemplo, que esa razón imperiosa de interese xeral se concrete. En que? Interese sanitario, cumprimento dos obxectivos de política cultural, cumprimento dos obxectivos de política social, promoción da lingua, das linguas, promoción do patrimonio cultural. Todo iso se marcaría dentro dunha razón imperiosa de interese xeral que nos permitiría unha territorialización do custo. Europa, de feito, permite a territorialización dos custos nalgunhas das súas directivas. Por exemplo, en directivas sobre subvencións ao cine, permite a territorialización dos custos, por exemplo. Ben, a Unión Europea cada vez é máis proclive a esa territorialización. Cando se publicou a Lei de Garantía da Unidade de Mercado,
pois nós tivemos un problema. E tivemos un problema porque, o noso era facilmente solventable, digamos, do ámbito cultural, porque sí estaba previsto na Lei para a Auga o cumprimento dos obxectivos de política cultural, pero había outros chiringuitos dentro da Xunta de Galicia, outras entidades dependentes que tiñan máis problemas, como era o caso do IGAPE, que non encaixaba en ninguna desas seccións, ou como era, por exemplo, pois, non sei, outras entidades, non? Como SOGAM, etc. Bueno, que facemos con este tipo de entidades? Ben, que constituíse unha comisión bilateral co Estado, cuyo resultado se publicou no Diario Oficial de Galicia, de 29 de outubro de 2014, no que ambas as dúas partes coinciden en interpretar que o seu contido non impide que poida exixirse o exercicio dunha actividade económica no territorio para a actuación de ventaxes económicas, que é o que estamos a permitirnos na Consellería. É dicir, non podemos pedir o domicilio social, non podemos pedir a residencia, non podemos pedir a nacionalidade, pero podemos pedir que a maior parte da actividade desa empresa se desenvolva no ámbito da comunidade autónoma. Vale? A razón de que estemos admitindo eso é esa comisión bilateral. De acordo? Pero non podemos pedir ningún domicilio en residencia, bueno, xa non poderíamos por razóns de Europa, por os propios tratados da Unión Europea. Pero sí vamos a poder pedir, en certo modo, abriron a man e dixeron que podíamos pedir pois, efectivamente, o desenvolvemento maioritario da actividade no ámbito da comunidade autónoma. Ben, o tema da territorialización dos custos e o tema pois, lévanos a falar de algo que me interesa, o que me interesa pois, resaltar, sobre todo en algúns ámbitos, como, por exemplo, do cine. Porque a veces se queixa moitísimo de que non permitimos unha territorialización de custos ou que non chegamos a financiar os custos ao mismo nivel que Europa, pero que a culpa non é nosa. Digo dos asesores xurídicos. A culpa é do propio sector cultural e do legislador estatal. E vamos a poñer un exemplo para que vexades. Europa permite o 50%, o financiamento do 50% dos gastos de produción e os custos de distribución e de promoción podrán beneficiarse dunha axuda tamén no 50%. Bruselas permite que en coproducións entre diferentes estados podamos chegar hasta o 60% do orzamento de produción. E no caso do cinema difícil, propón que non haxa límites. Que fixo o Estado? Pois no decreto, por exemplo, no decreto 1084/2015, que fala das obras cinematográficas difíciles, estableceu límites. 80%, 75%. Por lo tanto, somos nós os que estamos autolimitados por un decreto, pois, efectivamente, que neste punto estatal. Sí. Non, pero esta é a última modificación. E non chega ao total, chega ao 80%. Entonces, claro, non é a lei de subvencións a que leva a unha autolimitación, é o propio sector o que se está autolimitando. E isto non acontece en outros países da contorna europea. Non acontece en Francia, non acontece en Alemania, onde, pois, efectivamente, non existe esa autolimitación. Vale, entonces, bueno, nos podemos flexibilizar, pero é fundamental que tamén o propio sector pois, exixa neste sentido cambios importantes, é dicir, axustarse á normativa comunitaria que promove a coproducción entre diferentes países e que promove o cinema difícil, por exemplo, celebrado en linguas minoritarias. Vale. Entonces, como solventamos a problemática da territorialización dos custos? Bueno, pois porque hai que meter en todos e cada un dos expedientes nos que vayamos a exixir o desenvolvemento maioritario da actividade no ámbito da Comunidade Autónoma de Galicia para cumplir con esa comisión bilateral e para justificalo, unha memoria justificativa de por que se dá a excepción, é dicir, de que se dá a excepción prevista na Lei para Augas. Vale? Por exemplo, pois se estamos a promover a lingua galega, porque estamos protexendo o patrimonio cultural. A lingua galega é patrimonio cultural por a Lei de Patrimonio Cultural de Galicia. Vale? Se pola contra, pois resulta que son subvencións que teñen por obxecto a industria cultural, por exemplo, a industria cinematográfica, o teatro, bueno, pois porque se trata do cumprimento dos obxectivos de política social e de política cultural, fundamentalmente. Vale? Que son unhas das excepcións que aparecen recollidas na Lei para Augas. Se pola contra resulta que estamos en presencia dunha subvención xa non do ámbito do sector cultural, sino, por exemplo, pois para plantar pois árbores autóctonas, pois pode ser pola protección medioambiental que se prevé na lei.
acordo? Pero hai que xustificar o porqué da territorialización do custo. Ben, o procedimento de concesión directa das axudas. Ben, o procedimento de concesión directa das axudas é o que máis tempo lle imos adicar, porque este procedimento, que non debería ser o habitual, porque o habitual debería ser o procedimento de réxime de concurrencia competitiva, ou se prelación entre as solicitudes, esa modalidade especial que hai, é, sin embargo, o procedimento habitual. É dicir, atopámonos con que maioritariamente se está utilizando o procedimento de concesión directa de axudas. E as axudas poden concederse de forma directa de varias formas. As subvencións previstas nominativamente nas leis de orzamento, aquelas cuxo otorgamento ou contía lles veñen impostas á Administración por unha norma de rango de lei, ou aquelas que teñen carácter excepcional basadas nunha causa de carácter social, económico, humanitario, de interese público, ou debidamente justificadas que dificulten a convocatoria pública. Como se tramitan as concesións directas de axudas? Sempre se tramitan a través de convenio de colaboración, é a fórmula habitual. Existe a posibilidade de que se fagan a través de resolución, pero iso é excepcional. Vale? Sería a forma de resolución cando todos os elementos da concesión ou da axuda estivesen xa absolutamente definidos. A resolución, por exemplo, sería propia dunha subvención con norma de rango legal, o veremos agora, que xere dereitos subjetivos fronte á Administración Pública ou nunha subvención nominativa que verise toda ela sea perfectamente definida, que non veñen perfectamente definidas. Vale? Entonces, imos a analizar a problemática que plantexa. As subvencións nominativas. Bueno, todos os anos, no capítulo de gastos dos orzamentos, aparecen subvencións nominativas a favor de determinadas entidades, moitas delas do sector cultural. Vale? Estas subvencións son subvencións previstas nunha norma con rango de lei, que é a dos orzamentos. Como se tramitan? Tramítanse habitualmente a través dun convenio de colaboración. E por que non se fai directamente por unha resolución? Un convenio de colaboración é diferente nunha resolución por dúas razóns. Primeiro, porque é un instrumento xurídico de carácter bilateral e, polo tanto, nun convenio de colaboración exprésase a vontade de dúas partes. Na resolución, soamente de quen otorga a axuda. Entonces, as subvencións nominativas teñen un problema. Se leemos a subvención nominativa, cando se fai constar no orzamento, nunca se di a que vai destinada. Dise a quen vai destinada, pero non a que. E isto é un problema, porque cal é o carácter da subvención? É que ten que estar afectada ao desenvolvemento dunha determinada actividade. Isto nós entendemos que son subvencións nominativas, non nos preocupa porque nas subvencións nominativas non hai concorrencia. De feito, analizaremos o Tribunal Supremo vén de decir que o único que temos que xustificar nas subvencións nominativas é que están nos orzamentos e que non se dá un trato diferente a quen están nas mesmas situacións, e pouco máis. Pero o certo é que se eu dispoño nos orzamentos, imaginemos, de 500.000 euros para darlos á Real Academia Galega, non se me di nos orzamentos para que da Real Academia Galega. Se son gastos de funcionamento da Real Academia Galega, que gastos de funcionamento en concreto? Gastos de persoal, gastos de... Por qué? Ao non estar perfectamente definida na lei de orzamentos, o que me obliga é facer necesariamente un convenio de colaboración no que eu defina e determine e afecta a subvención. De acordo? Se dixeniese perfectamente definida nos orzamentos, eu podía dalo perfectamente a través dunha resolución. Así teño que facelo a través dun convenio no que a outra parte acepta que vai destinada a eso, o cumprimento, por lo tanto, desa carga que lle impuño. Vale? Por eso non nos gusta que se faga a través dunha resolución, senón dun convenio de colaboración, porque non están perfectamente definidas. Como estaría perfectamente definida? Pois se digo 500.000 euros destinados pois non sei, a gastos de persoal da Real Academia de Bellas Artes Nosa Señora do Rosario, por exemplo. Vale? Eso sería unha subvención nominativa que está perfectamente definida. Outra cousa moi importante que tamén se ten confundido por parte da doutrina é que o feito de que eu teña, da doutrina do xestor, da doutrina non confunde, o feito de que eu teña unha subvención prevista nos orzamentos de 500.000 euros non quere decir que eu teña que dar 500.000 euros, senón que ese é o crédito máximo de que eu dispoño. Porque, repito, o problema é que non está ben definida nos orzamentos. Porque non se define para qué. Se eu tivese definido que os 500.000 euros son para isto, entonces eso xa xera un dereito subjetivo frente á Administración Pública. E por que digo isto? Porque as subvencións nominativas non son senón unha modalidade das subvencións previstas nunha norma con rango de lei.
que hai varios supostos e agora ides entender. Vamos a ver. Bueno, isto era, como os decía, o Tribunal Constitucional nesa sentencia, 158/93, sinala que, bueno, como están aprobadas por os representantes da sociedade, que son pois, as cortes, os orzamentos, que non é necesario justificar máis que non se lle dá un trato distinto a quen está na mesma situación. Nada máis. Bueno. As subvencións previstas en norma con rango de lei. Bueno, coñécense habitualmente como subvencións rogadas. Para explicar, en lugar de soltarvos todo o desarrollo, vou poñervos un exemplo. A Lei de Patrimonio Cultural de Galicia, por exemplo, a Lei 5/2016 de 4 de maio, prevé que haxa que conceder subvencións a aqueles promotores privados que se vexan obligados para facer a súa obra a elaborar un proxecto arqueolóxico. Ben, non dice en que cuantía nin como, pero unha subvención prevista nunha norma con rango de lei, porque a Lei de Patrimonio Cultural de Galicia di que temos que financiar os proxectos arqueolóxicos que vayan a facer os promotores privados. Vale? Un señor que vaya a facer unha obra aquí en Santiago, en Lugo, sabe que probablemente se vaya a topar con algo no seu suelo. En Lugo seguro. Entonces, ten que facer un proxecto arqueolóxico. Ese proxecto arqueolóxico, se é un promotor privado, vai a estar subvencionado pola Consellería. Pero non nos di en canto nin hasta onde. Esta subvención prevista na Lei de Patrimonio Cultural de Galicia non xenera un dereito subxetivo fronte á Administración Pública. O único que lle xenera a Consellería é a obriga de convocar a axuda. Pero non lle xenera a cada promotor o dereito a recibila. A ver se me explico. Nós, ao mellor, temos 100.000 euros para todos os proxectos arqueolóxicos. E o normal é que se os teño que financiar todos, que será o normal que faga? Un procedimento en régimen de concurrencia non competitiva. A todos os que me presenten o proxecto, en plazo, terei que financiarlo. E que pasa cando se me acaben os 100.000 euros? E hasta onde financio cada un desos proxectos? Vou ter que prorratear os cartos que teño respecto de todos os que se me presenten, verdade? Por lo tanto, non hai ningún promotor que poida reclamar subxectivamente frente á Administración Pública si saca esa orde de subvencións. Cando non a sacamos, sí, de feito, condenáronos a pagar millóns de euros por non subvencionar estos proxectos. Porque houve un tempo, durante a crisis económica, onde non se sacaron esas axudas. De acordo? Porque a obriga legal está. O que non hai é unha obriga recoñecida para cada promotor. Tú tienes derecho a recibir esta cantidad e tienes derecho a ser subvencionado en esta cantidad. Non, o que está é que a Administración Pública ten que sacar unha orde de axudas para financiar isto, pero non lle concede a ese promotor en concreto unha axuda nin unha cuantía concreta. De acordo? Sin embargo, se eu teño unha orde de axudas que me di, por exemplo, que se vai subvencionar con 4.000 euros a cada un dos adquirentes, por exemplo, de vehículos de motor que sexan, pois, sempre e cando entreguen un vehículo antigo de máis de 10 anos, verdade? Pois, nese caso, xa teño unha cuantía fixada, que son os 4.000 euros, e para todos e cada un dos adquirentes. Vale? Por lo tanto, aí sí que hai un dereito subxectivo fronte á Administración Pública. Eu vou a comprar un coche, está establecida esa norma e a mí necesariamente no concesionario tenme como entidade colaboradora que facerme ese desconto. De acordo? Teño un dereito subxectivo fronte á Administración Pública, porque xa teño fixada a cuantía. E non se require ningún acto material de execución por parte da Administración Pública. Está prevista xa na norma, neste caso nun Real Decreto Lei, na lei, ese desconto, e aplícase directamente. Se vos fixades na Lei de Patrimonio non se pode aplicar directamente. Hai que sacar unha orde de subvencións. Vale? Porque non teño determinada cuantía nin de que forma o vou a subvencionar. Explícome. Por eso, a Lei de Patrimonio Cultural de Galicia non xenera un dereito subxectivo fronte á Administración Pública. A segunda, sí, porque xa me di que o teño eu como adquirente e xa coñezo o desconto que se me vai a facer. Vale, vedes a diferencia entre unha e outra? Entonces, as subvencións nominativas das que antes falábamos son realmente unha modalidade das subvencións previstas nunha norma con rango de lei. Se viñesen perfectamente definidas, sería moito máis fácil a súa tramitación. Bastaría en moitísimas ocasións con a resolución e punto do respectivo conselleiro. De
resolución otorgando axuda. Como non veñen definidas, vémonos na obriga moitas veces de facer ese convenio de colaboración. Non é unha crítica, porque a veces é moi difícil saber para o que se vai a definir, porque iso comportaría a obriga de coñecer as necesidades deses entes aos que se les concede a axuda directa e o funcionamento completo do que sería o ente, cousa que non é fácil cando se fan, obviamente, os orzamentos, de acordo? Entonces, non é unha crítica, é sencillamente sinalar por que exiximos o convenio de colaboración. E a razón é porque hai unha relación bilateral para chegar a un acordo para fixar as condicións para a concesión desa axuda, porque non veñen fixadas na norma con rango de lei. Seguidesme? Vale. E vamos coa figura mestre, a que se utiliza máis habitualmente, que son as subvencións nas que se acreditan razóns que dificultan promover a concorrencia. Ben, esta que debería ser a figura máis excepcional para usar na concesión de axudas, vense convertendo nos últimos anos na forma habitual de conceder axudas. E dentro do sector cultural ten problemas importantes, porque vos o comentaba antes. Estas subvencións exixen, como vedes aí, unha memoria na que se justifique claramente de modo detallado as razóns que acreditan o interese público, social, económico, humanitario ou a necesidade da convocatoria pública ou o seu carácter excepcional. Un informe de asesoría xurídica, da intervención, da edición de planificación económica de fondos e as propostas de acordo ou resolución de concesión ou instrumento do convenio que se autoriza a suscribir. Ainda que fala aí do convenio que se autoriza a suscribir, isto tamén o preguntan moitas veces. ¿Tienen que autorizarme a firma del convenio? Non. Non se refire a eso. É dicir, a palabra que se autoriza a suscribir refírese sencillamente ao convenio de colaboración. Non é necesario unha autorización previa. Ben, entonces, será habitualmente a forma habitual e a forma do convenio de colaboración. A resolución ten que ser excepcional. E o que teño que justificar é cal é a causa económica, social, de interese público que motiva que eu lle dé unha axuda directa a un suxeito. Que nos atopamos no ámbito cultural? Era bastante habitual decir, pois eu quero subvencionar pois a festa de non sei que. Pois non sei, o Ar de Lucos, porque son de Lugo. Pero que é unha festa excepcional, é única, sí. É única, pero que todas as festas son únicas. Se Boa da Ribada tamén é única. Por que subvencionas esta festa e non subvencionas outra? Por que non sacas unha orden de subvencións para subvencionar as festas? Outro exemplo, as entidades culturais. Por exemplo, as entidades de autor. Vale? Pois as fundacións de autor. Por que financio? Pois a fundación, pois non sei, Carlos Casares non financia de Valle Inclán. Pois porque esta ten un evento este ano. Pois é unha causa obxectiva. Pero por que non convocas unha orde de axudas para subvencionar a todas aquelas que celebran un determinado evento ou un determinado ese ano? Pois porque non podo, porque quedarían fora moitos proxectos. É o que se nos di. Cando se produce esta situación que eu entendo, porque ademais vamos a poñer, por exemplo, o que vos comentaba antes, de, bueno, pois vamos a subvencionar as entidades de autor. Vale? Quero subvencionar as máximas posibles, pero resulta que teño para a concesión desas axudas un crédito de como moito 100.000 euros. Se algún ten un proxecto moi grande, por exemplo, o amaño da casa, vale? A casa pois, museo, por exemplo, pois é que non vai entrar, non vai ter cobertura nesa orde de subvencións. Entonces, que podemos facer? Pois hai un instrumento por aí perdido na Lei de Subvencións de Galicia, no regulamento, que é do que estamos tirando, pero non o estamos desenvolvendo de xeito correcto, aínda que nos serve a finalidade que buscamos, que son os chamados plans estratégicos de axudas. Os plans estratégicos de axudas, para que funcionasen correctamente, pois como se fai, por exemplo, a nivel estatal, terían que acompañar os orzamentos. E que consisten? Consisten en líneas de crédito que se lle dá a cada un dos ministerios para que durante un período de tempo fomenten determinadas actuacións. Por exemplo, un período de 3 anos, por poñer un exemplo, para que fomente, pois eso, imaginemos o arranxo de elementos do patrimonio cultural. Vale? E damos 3 anos para que o leven a cabo. Se ese ministerio non consigue cumplir con esa finalidade, o que se vai a facer é recortar crédito. Vale? Son os chamados planes estratégicos de subvencións. A nosa lei de subvencións prevé os plans estratégicos de subvencións e tamén o regulamento. O que non explica é como se van a desenvolver. Entón, que é o que estamos admitindo nós? Pois cando a mí alguén me ven, pois quero subvencionar unha exposición e me trata de justificar que quere subvencionar esa exposición porque é única,
Pois o que lle contesto non se pode, porque todas as exposicións son únicas e todas presentan as súas características. Que é a mellor forma para poder conceder subvencións directas? Un plan estratégico. Entón, estamos a facer e a admitir plans estratégicos por distintas modalidades. Por exemplo, plans estratégicos para amaños en materia de patrimonio cultural. E como sería ese plan estratégico? Basado sempre en criterios obxectivos. Por exemplo, pois teño un plan de arranxo das catedrais, teño un plan de arranxo das pontes históricas, teño un plan de arranxo dos castros, da posta en valor dos castros. Entón, cales vou a subvencionar? Primeiro, os que estén máis deteriorados e, polo tanto, se puxese de manifesto a necesidade dunha rápida intervención ou de intervención de urxencia. Segundo, os que sexan de titularidade pública. Por qué? Porque é máis fácil suscribir un convenio de colaboración co Concello respectivo, ainda que o patrimonio arqueolóxico non é un bo exemplo porque é sempre dominio público. Ben, por exemplo, pois aqueles nos que non se tivese intervido nos últimos 10 anos, por exemplo. Si todos estes criterios obxectivos se van establecendo nunha planificación, se van determinando cales van a ser en cada exercicio os bens que van a ser obxecto de arranxo desde o punto de vista do patrimonio cultural, os criterios obxectivos que se van a utilizar para seleccionar os bens, para seleccionar as entidades e a cuantía, por exemplo, pode ser o propio presuposto das obras, eso, que estamos a facer con ese plan estratégico? Un procedimento que era de concesión directa en que o estamos a converter nun procedimento en régimen de concorrencia competitiva. Porque todas as axudas que se den en materia de patrimonio cultural, por exemplo, para arranxar ou para a posta en valor de castros, van a ter como xustificación esa concesión directa unha memoria que é un plan estratégico basado en criterios obxectivos que son concorrencia competitiva. Seguídesme? Por lo tanto, o desexable é que se faga unha orde de subvencións. Se non é posible facer unha orde de subvencións, por exemplo, nos explícansenos, que tampouco sei se é certo, que as fundacións de autor teñen regímenes presupuestarios, digamos, ciclos presupuestarios moi diferentes e ciclos de actividade moi diferentes que imposibilitan en moitas ocasións que poidan concurrir as mesmas bases as mesmas axudas. Bueno, cando isto é así, e si é así, bueno, pois a opción sería acudir a un plan estratégico de subvencións, na que eu explique, bueno, pois as asociacións de autor teño tantos cartos para financialas. Cales vou a financiar? Cales van a ser os criterios que vou a seguir? Bueno, pois o ámbito territorial que abarca, se hai outra entidade cultural próxima non hai, se vai a celebrar algún festexo, algún, digamos, bueno, algunha celebración, 100 anos do pasamento, 50 anos do pasamento nese ano, se vai haber algunha exposición pois especialmente relevante. Bueno, pois todos esos poden ser criterios obxectivos, establecendo claramente o reparto e os cartos. Vale? Eso sí que o podemos admitir. Son os chamados plans estratégicos de subvencións. Que faltaría? Pois faltaría un correcto desenvolvemento regulamentario da nosa lei de subvencións e do noso regulamento para que eses plans estratégicos, que agora son, digamos, informais, e que non son máis que memorias justificativas, amplias e ben justificadas, pero memorias justificativas, se converten nunha realidade que acompañaría os orzamentos. Ollo que no Estado acompañan os orzamentos, pero non se aproban, é dicir, non se someten á aprobación das Cortes Xerais, son como de acompañamento. Vale? Pois, bueno, pois que acompañasen os orzamentos de xeito formal, e non que se converten en algo informal. Por que nos sirven a nosotros os plans estratégicos? Pois estamos outra vez no mesmo. No suposto de que teñamos un pleito, mire, non se ha faltado la concurrencia competitiva. Porque realmente se ha hecho unha concurrencia competitiva basada en criterios técnicos objetivos fijados de antemano. Con ese motivo se realizou un plan estratégico de cultura do 2021, no 20 anterior. O que tivo lugar na Feira da Cultura. No, eso é outra cosa, é un plan estratégico de tipo político, pero non justificativo, que é unha cousa distinta. Vale, isto non subvencional, isto é unha cousa distinta. Isto é algo que está previsto na normativa de subvencións estatal e autonómica, pero que é necesario que se desenvolva. Entonces, a nos o que nos diría isto é, se ven un suiz, non, mire, yo sí tengo unha concurrencia competitiva, tengo unos criterios objetivos que he fijado, pero ollo, porque eu sempre o digo, bueno, antes de entrar na sociedade deste Estado, ollo que isto é unha cuestión moi importante. O que firma faise responsable do que di. Se ti me dis que esos criterios son os que aplicaste e que son así, eu son xurista, non son técnico cultural. Por lo tanto, é responsable do que ti digas. E advirto sempre de que este tipo de xustificacións, que se basan na discrecionalidade técnica, porque é a discrecionalidade dos técnicos que elaboran esa memoria, son susceptibles de control por parte dos tribunais.
e que é responsabilidade de quen asina. Porque eu son xurista, se hai unha persoa que é técnico cultural que me dice un cuadro, aínda que eu poida pensar que me parece moi raro que ese cadro sea do século XV, pero el me afirma que é un cadro do século XV, pois feito por un máximo representante da pintura renacentista italiana, perdonade que estou pensando nun caso concreto, pois aínda que eu vexa que os personaxes do traxe levan pantalones Levis Strauss, vale? Eu son xurista, non son técnico cultural, por lo tanto, a responsabilidade é de quen firma, de acordo? Eso é susceptible de control por parte dos tribunais. O que eu non podo facer é un contrainforme cultural, podo facer o xurídico porque é un cultural. Se ese señor me di que é do século XV, pois, oye, pois o mellor non descubriu os pantalones vaqueros Levis Strauss, foi outra persoa. Vale? Entonces, isto teñade en conta, vai a ser susceptible de control. Por lo tanto, que o que se poña, sexa certo. Vale? Outras veces os plans estratégicos son moi cortiños, tampouco é necesario que sexan, sí, cando son complexos, por exemplo, para as entidades culturais, sí, por exemplo, para os amaños en materia de patrimonio cultural, onde hai moitísima demanda e moi poucos cartos. Pero outras veces nas que se pode facer facilmente. Por exemplo, se estamos a falar de entidades representativas, imaginemos, por exemplo, os sindicatos, pode ser por número de afiliados. É un criterio obxectivo facilmente aplicable. Nos medios, por exemplo, pois pode ser por índice de audiencia, que é público e coñecido. Por un número, por tanto, de lectores, por exemplo, que poden ter os seus medios de comunicación ou ben da audiencia que poden ter. Bueno, pois son criterios obxectivos que se poden utilizar para a concesión de axudas. Vale? As axudas de Estado. Bueno, neste punto sabemos que hai un regulamento comunitario, pero a mí o que me interesa destacar das axudas de Estado son varias cousas. Primeiro, as axudas de Estado van a facer que moitas das empresas entenden o que se chaman os chamados rexímenes de minimis, é dicir, que non se vayan a poder conceder subvencións que superen 200.000 euros cada 3 anos. A min gustaríame que, cando se planifiquen as axudas, se diferencie entre que van a ser axudas a produto ou axudas de empresa, porque son moi diferentes. En algunhas ocasións encontramos a confusión, que é bastante habitual, que se confunda axudas a empresa de axudas a produto. As axudas de Estado están pensadas para axudas á empresa. Por qué? Porque as axudas de Estado, digamos que chocan coa libre circulación e, digamos, coa competencia. Pero algo que sí é importante que teñamos en conta no sector cultural e que nos dá unha certa vantaxe respecto a outros sectores é que a cultura, para ser cultura, e isto costoume moito aprendelo, por iso me gusta repetilo, non ten por que ser rentable. E, polo tanto, non teño por que subvencionar necesariamente a entidades que sexan rentables. Moitas delas son entidades que non teñen lucro e incluso non teñen beneficios e que dificilmente encaixan na categoría empresarial. Entonces, en moitísimas ocasións vamos a poder xugar con excepcións ao réxime das axudas de Estado e das de minimis. Vale? Entonces, é importante recalcar que a cultura, para ser cultura, non ten por que ser rentable. Sobre todo, é moi importante que teñamos isto en conta respecto a empresas de nova creación e de novas manifestacións culturais. Porque cada vez máis aparecen novas manifestacións culturais que non son elitistas, e que fan que a normativa non as teña en conta, pero que existen e que teñen que ser obxecto de protección, porque son cultura. Entón, empresas de nova creación, bueno, pois moitas delas van a poder entrar en moitísimas ocasións en exencións cubertas por a normativa comunitaria en materia de axudas. E isto, pois, temos que telo en conta, non? Igual que outras figuras, como clústers, etcétera, que se poidan constituir. Bueno, isto xa falamos dos plans estratégicos de subvencións. Bueno, como solventamos o problema de dificultade de promover a concorrencia entonces? Pois mediante a elaboración dos plans estratégicos de convenios. Ollo, que os plans estratégicos de convenios, que figura falamos ao principio que tamén hai que justificar a dificultade de promover a concorrencia? De que figura falamos? O patrocinio non que é un contrato, pero que se leva por convenio. Cal? A inversión inmaterial, lembrade os dos. Pois, oiga, a planificación dos convenios pode ser unha planificación de convenios que eu faga de convenios de subvencións e de inversións en materiais, por que non? Podo facer a planificación incluso conxunta. Estes son os convenios que teño pensado suscribir. Estes son de subvencións. En estos, pola implicación que teña a entidade ou a actividade, pois resulta que quero organizarla, porque constitúe un activo inmaterial no que eu quero participar.
Bueno, pois vou asinar estes convenios de colaboración que van a ir por os 640. É moi importante, por lo tanto, esos plans estratégicos. Ben, o desexable, pois que dese cumprimento á Lei de Subvencións de Galicia, polo tanto, que se desenvolven esos plans estratégicos de subvencións. E como solventamos a falta de homoxeneidade nas bases de subvencións? Pois coa motivación, sempre motivando. É moi difícil que se motiva a concesión das axudas, vayamos a ser sancionados. Pero ten que estar ben motivada, non motivada en a exposición é única, este artista é único. Non. Para que falemos de algo único, ten que ser algo que non exista algo equivalente, similar, unha oferta igual en todo o mercado. E non basearnos na característica, o sea, na que a exposición sexa única. A exposición, todas as exposicións son únicas. Todas. Entonces, que é o que ten de especial esa exposición para que o a financie e non financie outra? Por exemplo, por que financio unha obra de teatro e non financio outra? Bueno, pois porque o mellor é a primeira obra de teatro que hai que sea un teatro polisémico, ou un teatro pois, que mezcla artes escénicas con artes marciais, por exemplo. Se non hai ningunha outra figura similar no mercado, pois justificaría que subvencionase, por exemplo, iso. Vale? Entonces, bueno, pois ten que estar ben motivado. Entonces, que quero resaltar eu deso? Hai pouco tempo, celebrouse aquí no Consello da Cultura Galega, e que motiva tamén a colaboración que está tendo a asesoría xurídica da Xunta de Galicia co Consello da Cultura Galega, unhas jornadas que se chamaron, organizadas nese momento por Carlos Amoedo, que se chamaban Dereito contra a Cultura. Eu non creo que o dereito este contra a cultura, sino que creo que somos distintos e que vivimos en universos distintos. Pero creo que con esforzo, falando e poñendo dun lado e do outro, pois podemos chegar a entendernos. Vale? Como poño aí, pois difícil a relación, pero non imposible. Non temos moita compatibilidade, pero ainda así podemos aguantarnos. É un matrimonio difícil, pero, se nos poñemos, podemos conseguirlo. Creo que a intención dos meus compañeros, cando outro día falaron de contratación administrativa, e hoxe a miña, é que tentades que nós, cando pedimos requisitos, non o facemos por burocracia, sino que o facemos en moitas ocasións para buscar unha cobertura legal. Moitas veces temos tido que facer inxenería xurídica, nunca mellor dito, para buscar como encaixar xurídicamente as necesidades culturais. E tamén necesitamos que desde os técnicos se nos transmitan esas necesidades e as dificultades, porque en moitísimas ocasións non vos entendemos. Vale, igual que vosotros non nos entendemos a nós, o sea, non nos entendedes a nós, que xa sei que é difícil, nós moitas veces non vos entendemos a vosotros, nin que o que queredes facer, nin como encaixalo. Vale? Entonces, creo que se falamos as dúas partes e non facemos as cousas sen falar, seguramente atoparemos un encaixe legal para esas figuras. Vale? De feito, por exemplo, a concesión directa de axudas a través de plans estratégicos está funcionando moi ben. De momento, o Consello de Contas hasta o de agora, validouna. Bueno, pois igual que buscamos unha solución para eso, podemos buscala para outras cuestións. Pero temos que falar os dous sectores e sentarnos. Entonces, creo, e agradezco ao Consello da Cultura Galega que se realicen esas jornadas, agradezco que asistirades, pero tamén agradezco que de aquí en adiante, pois tanto cos meus compañeros como comigo, teñamos un diálogo pois máis directo. Dicir, bueno, pero que isto que nos pides, plantésenos este problema. Probablemente nós non podamos cambiar a normativa, pero podemos buscar dentro do marco legal, vale, que é moi flexible, hasta onde podamos, porque claro, o dereito é unha goma, pero podemos estilar pero sin que se rompa porque nos fan un fillo, vale? Entonces, podemos ver dentro dese marco legal como podemos encaixar esas necesidades culturais, que non sempre é fácil, vale? E agora, en teoría, temos que empezar o debate. Entonces, non sei se queredes preguntar algo. Sí. Somos abogados independentes que traballamos no sector cultural. Atopámonos moi soas nese sentido, pois porque é unha materia moi complexa, a relación entre o dereito administrativo e o propio sector, ratificou absolutamente a necesidade de entendemento e, de feito, traballamos nesa mediación. Nese sentido, moitas gracias, porque hoxe síntome menos soa que fai un ratiño.
Entón, porque si facer esta mediación entre o dereito administrativo e a cultura é complexa. A miña é unha pregunta moi concreta, que ten que ver tanto coa xustificación das subvencións como o posterior posible procedemento de control financiero. Porque Máis intervención, sí. Sí, é unha problemática que nos atopamos xa moi habitualmente e cunhas consecuencias económicas en procedimentos de reintegro importantes. E que ten que ver xustamente coa definición dos convenios, coa definición do obxecto da subvención nominativa no convenio de colaboración. A maioría destas situacións danse nos concellos, non coa consellería, pero sí nos concellos. Entón, un pouco por saber a túa, pronta, así, a túa percepción de onde identificas a problemática e como se podería solventar. O caso é, non habendo plans estratégicos, se repiten subvencións nominativas en entidades locais, prácticamente igual ano tras ano, a mesma entidade. Os convenios, é dicir, a reserva orzamentaria, recolle unha descripción tal como gastos xerais da entidade e esta actividade e outras, con esa indefinición. Entón, eso trasládase literalmente ao obxecto do convenio. A miña primeira pregunta é se existe capacidade de negociar ese obxecto, estamos empezando a conseguilo, é dicir, non podemos ampliar a definición que ven na reserva orzamentaria, pero podemos concretar. E cando é así, esa é a última pregunta moi concreta, cando un convenio de colaboración recolle que financiará ou subvencionará os gastos xerais da entidade e outras actividades, na túa opinión, é necesario xustificar a totalidade da actividade da entidade ou só a totalidade do gasto xeral, se entendemos pola definición normativa, gasto xeral, gastos de funcionamento? Porque hai unha disparidade logo, encontrámonos con que os técnicas e os técnicos de cultura admiten que ven tendo no convenio gastos xerais de funcionamento da entidade e outras actividades, se xustifique só a actividade e logo intervención tumba dicindo que cando se refire a gastos xerais, pois ten que xustificarse toda a actividade para de aí deducir ou coñecer cales son efectivamente os gastos estructurais que si se subvencionarían ao 100% ou se terían que ser gastos indirectos cun límite de subvención en relación á actividade. Claro, son convenios mixtos. Perdón pola pregunta tan técnica, pero é que é unha cuestión que se son capaz de trasladarte e podes darme Unha das cuestións que ti plantexas, o que ti plantexas é moi interesante, sobre todo no ámbito municipal. Se estivésemos falando do ámbito autonómico, porque o ámbito municipal o descoñezo, para min o que ti describes non probablemente non sería unha subvención. Probablemente me encaixaría máis unha figura de transferencia de financiamento. Hasta o punto tal de que está financiando a actividade total de unha entidade reiteradamente no tempo. Se iso fixera a comunidade autónoma, probablemente esa entidade, se ademais participásemos de algún modo nas mesmas, podíamos decir que pertence ou que sería unha entidade pertencente ao sector público. Pero se non fose así, a subvención ten que ter sempre un carácter afectado. Por lo tanto, é fundamental a definición do seu obxecto. Por iso ten que facerse nun convenio de colaboración. E por iso teñen que estar as dúas partes de acordo en que o que se impón. É dicir, cal é o obxecto da axuda. Cal é a condición que, desde logo, se establece. Porque cando eu dou os cartos para unha axuda, como decíamos ao principio, está afectada a conseguir unha finalidade pública. Entón, se eu dou, como tú decías, para subvencionar, eu vou subvencionar todos os gastos, decías, de funcionamento da entidade. Gastos xerais da entidade. Bueno, isto o que supón é que eu teño que presentar a xustificación, como ben din, do 100% dos gastos, para ver que eu non estou cubrindo máis do 100% dos gastos da entidade. Porque o límite que recolle a lei de subvencións é que eu non podo subvencionar máis do 100% de actividade subvencionada. De todo tipo de gasto. E iso é un problema. De acordo? Entonces, o que sería aceitado sería que se definise perfectamente o obxecto da axuda, desgranando cales son, porque ademais eses convenios de colaboración deben ir acompañados, e veñen acompañados, polo menos no ámbito autonómico, non somente da memoria xustificativa, senón unha memoria económica desglosada. No que se di cales son os gastos que se van a cubrir e onde veñen desglosados
a cantidade que se estima por cada un desos gastos. E outra cousa que é bastante habitual e que debe constar neses convenios de colaboración é que se finalmente o custo da actividade subvencionada non é o que se prevén, vai a reducirse proporcionalmente esa aportación, esa achega. Isto é fundamental, porque, aínda que a cuestión que plantexas é máis de control financeiro que miña, hai un principio que ten que aplicarse necesariamente na subvención, que é o principio de xestión orzamentaria das subvencións. E, polo tanto, da salvagarda dos fondos públicos. Así que, cando eu digo que vou a subvencionar todos os gastos xerais dunha entidade, para controlar que non supero o 100%, ten que xustificarme todos os custos. E teñen que vir perfectamente desglosados todos os custos. E cando digo xustificar, é xustificar, ademais, con documentos que sexan verdadeiramente xustificativos, coas facturas e os documentos de pago das correspondentes facturas. Como poderíamos evitar eso? Se eu, en lugar de decir que vou a abonar ou vamos a subvencionar todos os gastos xerais da entidade, pois os concreto. E digo, pois subvencionarei os gastos de mantenimento. Por exemplo, limpieza, hasta tal cantidade. Por exemplo, pois conserxería, hasta tal cantidade. Gastos de persoal, hasta tal cantidade. De acordo? E logo outra cosa que é moi importante. Depende quen subvencione. Porque o que non é normal, por exemplo, é que a Consellería de Cultura subvencione gastos que non teñan carácter cultural. Vale. É normal, por exemplo, que nos subvencionemos os gastos de persoal, os custes de luz, os custes de mantemento durante o tempo que se organiza, por exemplo, unha exposición. Aí non pasaría nada, pero que non é normal é que eu, pois, por exemplo, pois, a unha casa museo de un determinado autor lle financie os gastos de persoal. Por qué? Non teñen unha naturaleza cultural, non sei se me explico. Entón, no caso dun concello, quédame lonxe, pero para facer este tipo de axudas, o que sería, primeiro, por convenio, segundo, definindo perfectamente o xeto, acompañado dunha memoria económica, prevendo necesariamente nese convenio que no suposto de que os custos sesen inferiores se reducirá a aportación ou a achega, tamén se pode prever o contrario. É dicir, a posibilidade de que se o orzamento, isto está previsto na lei de subvencións, pois se pode modificar, bueno, pois se deixaría posto. E a necesidade de xustificación, como decimos, do 100% da actividade cos documentos oportunos. E logo que a Concellería en concreto que otorgue esa axuda sexa que tenga as competencias para elo. Vale, ainda o ente outorgante debe ser o que tenga as competencias. Vale. E entonces sí que efectivamente é moi habitual o que te dice, non solamente no ámbito local, tamén nos seguimos tendo ese problema nas subvencións nominativas. De feito, bueno, pois hai interventores que se negan a falar de subvencións nominativas, porque dicen que nominativas non teñen nada. Bueno, son nominativas porque se chama así, están nos orzamentos. Entonces, a subvención é afectada, non pode ter carácter indiferenciado. Se ten carácter indiferenciado, é outra figura. É unha transferencia de financiamento por aplicación da lei de subvencións. O problema é que non é unha entidade dependente, pero pode acabar sendo unha entidade dependente, se o a financio maioritariamente. Vale, de feito, nós estamos seguros de que hai algúns entes que neste momento, debido ao financiamento masivo que están tendo para a Administración autonómica, teñen incluso unha doble naturaleza xurídica. Son entidades do sector público estatal e poden ser entidades do sector público autonómico. Ainda que esa financiación sexa por transferencia de financiación e non conste na constitución fundacional da entidade. No noso caso, esas axudas son subvencións. En algúns casos, inversións inmateriais. Que acontece? Que para determinar cando esa entidade pertence ao sector público hai que este financiada maioritariamente, o que dice a norma, con independencia que sexa a través de subvencións, transferencias de financiamento, como sexa, cando son financiadas maioritariamente. Por exemplo, unha fundación adquire o carácter de fundación do sector público se nos participamos nos seus órganos de goberno e, además, a financiamos maioritariamente. Pois unha fundación a que no seu patronato este, pois, por exemplo, a Consellería, ou este a Xunta de Galicia, e resulta que recibe subvencións de cultura, recibe subvencións de política social, recibe subvencións de a vicepresidencia. Se empezamos a computar, seguramente, pois casi o 90% do seu orzamento ven de fondos da comunidade autónoma. E entón, isto é un problema. E hai entes que son entes estatais, en concreto, e, sin embargo, nós estamos financiando ellos maioritariamente.
Co que estamos rompendo o equilibrio da participación do sector público. É un problema. Hola, son Gustavo Garrido, secretario da Fundación Carlos Casares. Quero agradecer, como seguramente todos os que estamos aquí, a oportunidade de ter un curso como este, porque nos estamos, como seguramente sabedes, moi necesitados de moitos coñecementos, entre outras cosas porque a nosa formación non é sempre todo xurídica que podíamos, non? Por exemplo, cada vez que temos as dúbidas ou non roces, porque non son roces, é dicir, que molestamos a administración para preguntarlle cousas é debido a que as entidades culturales normalmente aquí en Galicia están focalizadas nas actividades, non teñen unha estructura e non poden disfrutar de consultores, abogados, ni siquiera, porque hai unha cousa que é curiosa aquí, que no voluntariado non podemos contar incluso nin con contables nin con abogados que estén ou xubilados ou presubilados que boten unha man. Entón, as entidades, polo que eu vexo, a miña experiencia é que nos debemos a nós mesmos e facemos de todo, menos barrer, facemos de todo. Entón, eso crea unha relación difícil coa administración que estamos solventando e informacións preciosas como estas. Por outra parte, logo a administración, obviamente, ten os seus problemas, como acabamos de ver ahora, e que a nos resaltan cando facemos a programación. Nós normalmente tratamos de programar a un ano mínimo, non? Pero temos así como unha loita entre as efemérides, que están moi ben, é dicir, sempre que temos unha efeméride, a administración acude e apoia económicamente con bastante xenerosidade. Pero logo temos a continuidade, o problema da continuidade. Cando facemos cousas, a facemos durante varios anos para que teñan unha mínima oportunidade de éxito. Por exemplo, o que facemos ao sector asociativo é implicar a xuventude para que nos sustituya chegado o tempo. Entonces, igual que nós custodiamos a memoria de Carlos Casares, Camilo Cosecela, Torrente Ballester, é para que a xente nova que non coñeceu, non leu ou non coñeceu esa xente que colla a noso posto no futuro. Entón, para iso necesitamos, tanto cando facemos actividades de audiovisuales, como de videoxogo, como de literatura, como de rutas turísticas, necesitamos a continuidade, é dicir, proxectos que vayan máis aló dun ano. Entón, sempre estamos repetindo, como decías, repetindo as mesmas bases, unha base, outra base, con lixeiras modificacións, pero que nos dificultan moito precisamente porque non temos unha estructura legal, laboral, que se encargue desas cousas mentras estamos programando e diseñando. E, por último, tamén hai outra cousa que nos afoga e que me gustaría que tiveses en conta, que é a parte económica. É dicir, as entidades temos unha nula ou mínima capacidade financeira. Temos un diñeiro, temos todas un diñeiro mínimo, pero que en canto cumplimos coa administración a hora de justificar as memorias justificativas, temos que pagar antes de justificar. É o que se nos pide na maior parte da... Entón, eso nos afóganos bastante. E hai moi poucas veces en que as bases contemplan entregas de pagos parciais a medida que se vai facendo unha parte da subvención ou incluso unha parte da actividade ou incluso actividades enteiras. No noso caso, os convenios ou as subvencións temos a mellor 4 ou 5 actividades e a veces acabamos a mitad de unha e podíamos cobrar a mitade, pero porque xa está pagada e non temos diñeiro para pagar a outra mitade. É dicir, a única pregunta é: hai posibilidade de que algunha vez se mire este problema ou se solucione o problema financeiro das entidades culturales a hora de justificar de que sempre teña que estar pagado algo que temos que cobrar e logo despois tardamos en cobrar? A ver, creo que ese problema está solventado. Quero dicir, a lei de subvencións contempla anticipos.
e incluso contempla a posibilidade de que o Consello da Xunta de Galicia poda conceder anticipos todavía maiores por encima dos previstos na lei de subvencións. O que se atopa, só entra dentro do marco da potestade subvencional que ten o xestor. Quer decir, quen realiza as bases o que ten que tomar a decisión de si se xeran anticipos ou non se xeran. As entidades como a que vostede me comunica gozan, ademais, moitas delas, non sei no seu caso, depende da natureza xurídica, da exención de garantías. Co cal, quer dicir, todo isto está xa previsto na normativa. Parte da propia potestade subvencional do órgano de xestor e, por lo tanto, de que se recolle así nas bases da convocatoria. Vale. Entonces, os anticipos están previstos. A posibilidade de excepcionar por riba dos anticipos previstos na lei tamén está recollida na propia lei de subvencións. Faría o Consello da Xunta de Galicia. Agora, a xustificación ten que darse e temos que pedir os documentos xustificativos oportunos. Posibles os anticipos, sí. Ollo nas subvencións, porque unha cousa que non dixen, que me veo ahora a cabeza, é que nas inversións e materiais non caben anticipos. É dicir, caben nas subvencións, na partida orzamentaria 4 e 7, pero non nos 6. Nas inversións e materiais non se poden dar anticipos. Por exemplo, se fixéramos un convenio de colaboración, decíame a Fundación Carlos Casares, non? Imaginemos que vamos a facer conxuntamente unha exposición sobre Carlos Casares, a Consellería e a Fundación, e que vai con cargo 6,40, vale? Como unha inversión inmaterial. Ben, nese caso non pode haber anticipos de tesorería. Para que pudese empezar a pagar algo a Consellería, tería que haberse comenzado a realizar a actividade, polo menos algo. Non caberían anticipos. Non sei, por exemplo, presentando o programa da exposición. Entón, aí podíamos dar unha pequena cantidade. Pero non hai o anticipo como na subvención. Agora, os anticipos, sí, están previstos na norma. E non somente están previstos na norma hasta unha determinada cuantía, e que prevé a posibilidade que o Consello da Xunta de Galicia pode excepcionar máis a lei da norma. Pero iso parte da propia potestade subvencional de quen é o xestor respectivo. Do mesmo xeito que decide que é o que se vai a subvencionar e con canto se vai a subvencionar, decide tamén os anticipos. Por certo, que a normativa post-COVID toda para o apoio do sector audiovisual pois implementou moitísimo a posibilidade da concesión de anticipos. Flexibilizou moitísimo os anticipos e incrementou os anticipos. Co cal, bueno, pero iso que eso está previsto na normativa. Agora, depende, entra dentro do marco da potestade subvencional. É o xestor, no momento de convocar, quen o decide. E outra cuestión que decía das ordes de subvencións, non o levo conseguindo en anos. Que se saque unha convocatoria que se remita todos os anos pois a unhas bases aprobadas e que que perduren no tempo. Vale? As razóns que se esgrimen son justamente as contrarias as que esgrime vostede. É dicir, a non ser que se nos dice que hai cambios importantes en todos os proxectos que se presentan por as entidades culturais cada ano que fan que as bases teñan que variar. Observo pouca variación, ou ninguna. Observo variación nos criterios de adxudicación, nos criterios de valoración das axudas. Poucas, pero cero. Ou nos requisitos que se van a pedir os beneficiarios. Pero poucas novidades máis. Entonces, bueno, o deseable sería, facilitaría moitísimo a tramitación, porque o único que habría que facer é sacar o auto administrativo da convocatoria. Nada máis. Con a remisión ás bases e punto. Algo moi habitual en outros sectores, é o que se fai, por exemplo, coas subvencións pois para a eficiencia enerxética, para as de ventanas, calefaccións, etc., onde hai unha revisión directa ás bases publicadas con carácter previo. Pero isto, repito, parte da exclusiva vontade dos órganos xestores, que son os que saben os créditos que teñen, que son os que saben hasta onde poden chegar e hasta onde poden anticipar, porque, claro, é a potestade discrecional do órgano, pero que tamén ven enmarcada por unha xestión de fondos públicos, que ten os fondos que ten e que pode dispoñer deles na forma na que pode dispoñer, porque ten unha limitación orzamentaria tamén. Pero está previsto na normativa. O tema dos anticipos non é a día de hoxe un problema. De feito, modificáronse ordes de subvencións para cambiar os anticipos. Por razóns do COVID, por exemplo. Para permitir anticipos donde antes non os había. Non sei se me equivoco, María Antón, tú estás máis cercana de isto. ¿Non hemos modificado alguna aí, Teresa? Se modificaron todas. Entonces, esto é algo bastante habitual.
E se están pidiendo excepciones ao Consello da Xunta semanalmente. Entonces, isto é algo que, bueno, entra dentro do marco da potestade de subvencionar. Si, no, un exemplo, no proxecto do Teu Xacobeo, había que justificarlo, hai que justificarlo todo pagado previamente ao pagamento. Vale, na segunda, pues sí, na segunda. Eso é... Y en la segunda sí, porque en la primera edición se hicieron tantos anticipos que hubo que reintegrar que se decidió que era inviable, porque había 300 subvencionados. Era o que decíamos, entra dentro do marco da potestade da potestade do gestor, pero que tamén actúa dentro do marco que se lle presenta, un marco orzamentario e outras veces un comportamento tamén adoptado porque les solicitan axuda. Cando dices reintegrar, perdón, é que tiveron que devolver as beneficiarias. El anticipo. Por incumplimiento de algún... Por incumplimiento del objeto de la solución. Pues claro, el trabajo en una administración, que en todas las administraciones las manos son pocas, pues tener que estar solicitando devoluciones de anticipos. E iso que provoca que na seguinte convocatoria non se establezcan anticipos. É dicir, o órgano xestor ten a potestade discrecional, pero obra amparado por un marco orzamentario que o que ten unhos fondos, se pode dispoñer delos hasta unha determinada cuantía e dunha determinada forma, e logo tamén a experiencia que ten cos distintos sectores, obviamente. Entón, nese caso, efectivamente, se expandese o problema, sacamos os anticipos no seguinte. Vale, pero iso está previsto na normativa, é posible. Incluso, por riba do previsto na lei de subvencións, o Consello da Xunta de Galicia está autorizando semanalmente, creo que nunca se autorizaron tantos, o exceso sobre os límites de anticipos previstos na lei de subvencións. E la excepción de garantías. Eso vai todas as semanas a Consello da Xunta de Galicia últimamente. Desde que se iniciou a pandemia, é o habitual en todos os Consellos da Xunta de Galicia que excepcións de garantías e ampliación dos anticipos. Alguna pregunta máis? Non? Bueno, pois sabedes onde estou, para os que se sean da casa sabedes que estou a vosa disposición, para os que son de fora sabedes que non me deixan, pero bueno, pois estou aí, podedes chamarme, non podedes asesoraros, pero, bueno, pois do que falamos e do curso, bueno, pois o que queirades, de acordo? Bueno, pois espero pois que isto sirva para que se inicie pois un diálogo pois máis fructífero. Moitas grazas.